Durante semanas mergulleime na historia, nos relatos, nos ríos, nas receitas, nas pedras, nas lembranzas dunha vida que non parecía ser a miña. Todo comezou cunha libreta e remata aquí, donde comezan e rematan moitas historias. Porque moitas veces a mellor maneira de achegarnos á realidade é a través da ficción. Todo ben? Penso que sí, pero non entendo isto. Estes documentos contan unha historia, ou un conto máis ben. Esta libreta, esta é a letra de meu avó. Falan de algo que pasou de xeración en xeración e que fai posible proxectos que non deberían selo. Falan da historia, da gastronomía desta terra. Teu avó estaba moi implicado no territorio. O mellor estaba a recopilar lendas que xiran en torno a él. Xa, pero é que parecen moi antigos. Dende logo que agora mesmo non son. Bueno, pues todo parece indicar que as análises nos están dicindo que realmente son documentos antigos, do século X. O pasa que, bueno, que sexan realmente antigos non quer dizer que o seu contido sexa totalmente real. Quero saber como remata esta historia. E se este viño non debera existir? Se houvese algo detrás, ti non quererías sabelo? Podía facerche unhas preguntas sobre o viño que tedes aquí, sobre como traballades? Si que teño escoitado ou dice que históricamente, ao levar tantos anos de tradición, o viño pode ter algún segredo especial. Bueno, Falei con 4 ou 5 viticultores e ninguén me dixo nada. Todo era historia ou tradición, pero dun ingrediente secreto, nada. Se queres descubrir o que hai, se queres facer un reportaxe, tes que ir a Vendimia. Hola. hola, Hola. bos días, Víctor. Chamei-vos por teléfono ahora para coñecer un pouquiño o proceso de elaboración do viño e das bodegas. Sí, home, sin problema. Pasa que estamos no medio dela. Víctor, realmente compensache todo isto? Todo o tempo, toda a dedicación por unha libreta bella? Non é a libreta, é o que hai detrás. Todo encaixa ou empeza a encaixar. Que encaixa? A historia do viño, as cartas ou a idea de que hai un segredo que ninguén che quere contar? Que buscas exactamente? Hai algo, non o din, pero haino. E se meu avó buscaba, os seus motivos tería. E por que é tan importante? Porque é del, porque aquí botou toda a súa vida. E porque se deixa algo atrás, quero saber que é. E se non hai nada? E se simplemente son historias e tradicións que cambian co tempo? Non, hai algo. O historiador fala como se houvese un oco na historia do viño. Porque tedes a receta, tedela documentada, entendo. Recollestela en algún documento histórico. Está recollida e personalizada, e que cada un ten a súa receita e a súa, digamos, estáis na súa caixa forte guardada. Hai
hai camiños que non aparecen nos mapas. Son traxectos silenciosos, feitos de palabras gardadas. Cando fun a Cea por primeira vez, pensei que só atopara pan. Pero había algo máis. Algo que non se pode medir nin pesar. Algo que se agocha entre a masa, entre a calor da pedra e a paciencia dos días. Se o segredo existe, está aí, entre as cousas pequenas que ninguén ve. E quen queira atopalo, ten que mirar con ollos novos, como quen aprende a andar de novo pola súa propia terra. Hola Paco, que tal? Moi bo día. Son Víctor. Ando investigando un pouquiño polo territorio. Ahora mesmo veño da Oseira e non sei se me poderías, falar un pouco da zona e do que podo visitar por aquí. Víctor, se queres seguir adiante coa investigación, a clave é o carballiño. Vas ter que ir á festa do pulpo. E o tema é que hai que gravar mellor, porque igual que os viticultores non te acabaron de dicir nada, aquí hai que presionar un pouco, vale? E o que sí, cando volvamos vamos a mirar o da Ruta dos Arrieiros. A Ruta dos Arrieiros, mira, pasa por aquí e tira ata aquí. E no medio, o tema é que hai bastantes albergues e sobre todo era o antigo camiño de peregrinos. E ali se colocan sempre moitas pulpeiras. Eu creo que é precisamente pola parte do camiño. Se miras a inscripción que temos aquí, o que temos que facer é encontrar a parte romana. Víctor. Como facedes o pulpo? Como... Os cocémolo, normal, botaselle logo, despois un poquinho de picante, un pouco de sal e de aceite. A feira, así é como se chama. Que dirías ti que fai tan especial o pulpo? Porque eu encontrei un documento de fai varios séculos que di que hai algo que fai este alimento moi especial, que é algo que non se ve a simple vista. Non hai secreto ningún. Todo lle poñemos, dedicámoslle tempo a ver se mentón. Se facémolo con moito humor, gusta a nosa profesión. E nada máis. Como che contaba, estou facendo unha investigación e gustaríame saber un pouco sobre os mosteiros na zona, sobre a Idade Media, sobre todo, como nace, como se desenrola na zona do Ribeiro Carballiño.
verdade é que necesitaba isto. Por eso vin, eu e todos os demais. Creo que non o estaba a enfocar do xeito correcto. Se de verdade queres coñecer o territorio, non basta só con preguntar. Para coñecer o territorio hai que vivilo. Xa, o certo é que estaba a obsesionarme co tema. Eu coñecéndote sei que nunca vas a parar de buscar. Non. Sigo buscando o que teñen agochado, pero creo que agora o vou tomar con un poquinho máis de calma. Só quero recopilar o resto da información sobre os produtos e completar o cadro. E ben? Eu, pola miña parte, rematei. Entón, cal era ese segredo? E por que pensas que hai un? Non sei, non hai? Creo que este territorio merece gardar os seus segredos. O que vimos nesta viaxe foi unha ficción, sí, pero tamén unha maneira de achegarse á realidade, a través das persoas, das historias, dos sabores. Iso é real, e é o que conta. Porque cada uno de los vinos del Ribeiro cuenta una historia, la historia de su familia, de todos sus antecesores, pues al final es una tradición que está llevada con mucho amor. Pues mira, trabajamos todo de manera muy artesanal. O sea, la vendimia hacemos mi padre y yo, todo el trabajo de bodega hacemos mi padre y yo. Que cuidar moi ben o campo, cuidar moi ben a uva, para que despois iso se traslade tamén despois o sabor do viño. Vale. Aquí é a forma de subsistencia da xente de aquí do Ribeiro. Nada, si queres coñecer algo máis sobre a súa importancia, recomendoche que visites a Ruta do Viño do Ribeiro. Te chamas o forno do Lodairo, como ves é un forno típico de construcción de pedra, das características de aquí. Pois ten a mesma teoría de que Oseira influiu tanto na historia da vila de Cea, porque gracias ao mosteiro de Oseira, Cea foi considerado vila, como na orixe do pan de Cea. Porque depende de onde sea, depende do tempo de congelación que teña, depende do tamaño que teña. Non é así 20 minutos como di a xente. Que ferva e que teña boa calidade, o produto é o que é bo. Pero o pulpo que se é bo, xa está. E logo, a mal de cada unha a hora de facelo, para que che quede así, que non se pele, que quede cocido no seu punto. A peculiaridade deste pemento é que non hai ni complemento que teña este sabor nin este olor. O cheiro deste pemento non encontras en ningún sitio. Podes estar fritir pementos destes aquí, ya a 10 metros sabes que están fritindo pementos. O que nos dicen todos é que o microclima e a agua e a terra, as tres cousas en combinación, pois permite sacar este produto que moitos me dicen o mesmo, levan as plantas a veces para outras zonas e non sabe como cando é o propio autóctono de aquí producido aquí en Arnoia. Nesta viaxe aprendín a importancia do medio natural no desenrolo das culturas. Como os vales, os ríos ou a propia terra poden influir na cultura, na historia e incluso na gastronomía dun territorio. E iso é algo capaz de facer emerxer culturas.
En que creen cando, bueno, estas primeiras culturas? Fundamentalmente son religións politeístas, nas que precisamente a paisaxe ten un papel fundamental, porque as súas divinidades están máis relacionadas con lugares concretos, con un outeiro, con un río. Por exemplo, Navia está relacionada cos ríos, posiblemente algo teria que ver coa cercanía do río Miño, do río Argantiño. Bandua moitas veces asocia cos castros, podría ser unha divinidade protectora dos castros. E Xúpiter precisamente está no punto máis alto do castro de San Cibrar, de Cebán de Las. E Xúpiter aparece moitas veces asociado aos cumios das montañas. Entón, quere dicir que para estas sociedades prehistóricas cada lugar da paisaxe tiña un significado. Sobre todo nese momento medieval que hai a gran explosión do viñedo aquí, pois é un proceso evolutivo pois moi rápido e moi intenso. Hai que dicir que no Ribeiro pois prácticamente todos os mosteiros importantes de Galicia estuveron aquí, todos. Incluso é, digamos, unha sinal de prestixio, non? O ter o viñedo ter unha parte do teu viñedo no Ribeiro, non? O polvo de Carballiño non sabemos que realmente que ten unha orixe medieval, pero que sí sabemos que o mosteiro do Xeira, por exemplo, tiña propiedades en Marín, como todos os mosteiros tiñan unha serie de propiedades no litoral para proveerse de peixe, que era esencial para a dieta monástica. Entón, é probable que o polvo chegara xa desde aquelas datas ao mosteiro de Oseira. E con respecto ao pan de cea, evidentemente estaban a falar dun pan de alta calidade, un pan de luxo casi, para os estándares medievais do pan, que era normalmente un pan de mestura, un pan pobre, e ese pan nos remite claramente ás mesas dos abades e dos monxes que comían ese tipo de pan de luxo, de pan de trigo blanco, que era tan valorado e tan pouco coñecido pola mesma dos campesiños da Galicia medieval. E no caso de San Clodo do Ribeiro, é un mosteiro que acumula unha maior información sobre a produción da vide de toda Galicia. É un mosteiro centrado casi exclusivamente na produción de vide, de viño, e ten unha documentación moi numerosa e moi abundante para coñecer como se producía o viño nesta altura. O paisaje, por exemplo, que é un monumento natural de Pena Corneira. Eso é espectacular, está declarado un monumento natural, e despois hai rutas de senderismo en todas as esquinas, hai un montón de ríos que atravesan a comarca, pero bueno, o principal son o Miño, o Avia, o Arenteiro e o Arnolla. Entón hai moitísima diversidade, non é todo homoxéneo, non é todo igual no Ribeiro, non? O Ribeiro é riqueza, é diversidade. O Ribeiro é viño, é dicir, é o principal motor económico desta comarca. O Ribeiro sen o viño pois deixa de ter sentido. Ao final, non sei se había algún segredo, algún ingrediente ou algunha fórmula. Pero o que si aprendín é que cando un territorio garda silencio é porque algo está a protexer. O que fixemos foi contar, pero contar para escoitar, para que quen veña detrás saiba por onde empezar.